A calor e a falta de chuvia obriga a que preto de 200 concellos galegos tomen medidas para restringir o consumo de auga, dende non regar os xardíns ata non encher piscinas e mesmo xa cortes de auga pola noite. Ola a todos, boa tarde. Unha das zonas máis afectadas pola seca é a do Ribeiro, na provincia de Ourense. En Leiro xa toman medidas, Demetrio. Se tratase de priorizar o uso e o consumo da auga, unha localidade desta de Leiro que multiplica por bastante o seu número de habitantes, aumenta ese consumo e a pouca auga anula que a cantidad de auga caída de chuvia ao longo de todo o verán. As temperaturas tan elevadas fan que a situación empece a ser complicada e se aconselle ás persoas usar a auga con sentido común. Xa está no cárcero detido polo atropelo mortal de Bertamiráns preto de Santiago. Esta foi a súa primeira noite en prisión. Está acusado dun delito de homicidio despois de atropelar un home de forma intencionada co seu coche. Os dous coñecíanse previamente por actividades vinculadas ao sector da automoción. E como saben, no verán é a época con máis desprazamentos por estrada. Dende a DXT queren protexer os condutores para evitar accidentes. Hoxe acompañamos os axentes nun control de velocidade. O exceso de velocidade en vías secundarias é unha das principais causas dos sinistros, sobre todo no verán, e onde máis mortes se producen. Por iso, dende tráfico queren concienciar os condutores. E como non sempre hai que despistarse e pasarse dese límite de velocidade. Este iba a 113, vale, pero ten a velocidade limitada a 90. Vale, non son puntos. Vale, la inflación é 100 euros e a pagar en 20 días, en el plazo de 20 días, 50 euros, vale. Ten 20 días para recorrer. Vigo volve ser un brán máis a capital dos deportes urbanos. Hoxe celebran o Día Grande do Marisquiño, Andrea. Sí, e cada ano, cada edición medrando máis e máis. Para hoxe temos unha extensísima programación con moitas competicións de diferentes deportes, como por exemplo skate ou BMX aquí nesta contorna da praia de San Mil. Aquí créase un ambiente moi especial porque tamén hai outras actividades complementarias para todos os públicos, tamén para as familias, como por exemplo o mercado e moitos concertos de balde. Esta vai ser outra fin de semana de calor, temperaturas altas que van agravando a seca que se está vivindo no país e que obriga a que cada vez máis concellos teñan que restringir o consumo de auga. Unha das comarcas máis afectadas é o do Ribeiro, Demetrio. Sí, en Leiro, onde nos atopamos, é onde hai núcleos que se ven afectados precisamente por esas restriccións. Houbo en algún momento que non houbo auga para algúns veciños, hoxe máis ou menos está restablecido ese suministro, pero eso se insiste unha vez máis nese uso razoable no consumo da auga. Estamos precisamente co alcalde de Leiro, con Francisco José Fernández Pérez. Moi bons días, alcalde. Hola, moi bo día. Cal é a situación actual agora mesmo? A situación actual é que hai moito consumo, pouca aportación de auga e entonces estamos pasando un pouco canutas porque se están restringindo, cerrando, estrangulando grifos e válvulas para que a pouca auga que hai que poida chegar a todos, pero bueno, despois tamén hai que solicitar un consumo responsable da auga porque hai xente que na parte de abaixo, sobre todo do concello, que non notan esa falta de auga, pois fan abuso da auga que hai e eso non é bo. En Galicia temos que empezar a concienciarnos que a auga é un ben necesario e que é un ben escaso. Chegou a cortarse o suministro de auga para algúns veciños en algún momento? Sí, o fin de semana pasado concretamente, porque se xa hai xente, o fin de semana pasado foi unha cousa fora de serie, e xuntabas a xente que acababa o mes, que entraba de mes, entonces sí, o fin de semana non é que se cortase, é que non daba auga, entonces houbo que cortar para poder encher outros depósitos e poder restablecer o suministro. Ora hai problemas de suministro na parroquia de Serantes, é a única que queda que está máis restringido e intentaremos solucionalo esta semana que ven con aporte de cisternas e intentar restablecer o servicio da mellor maneira posible. Que lle podemos trasladar, que mensaxe xa para rematar lle podemos trasladar aos veciños? Eu solo dicir que a auga é un ben escaso.
Perfecto, alcalde, pues moitas grazas por atendernos e que chova. É que chova, eso. Pois ben, pois escoitaban vostedes un pouco esa situación agora mesmo que nos trasladaba o alcalde, unha situación que ven agravada precisamente pola inexistencia de chuvias, por esas temperaturas tan elevadas e o aumento da población. Comentábamos antes que aquí en Leiro ata o 30% aumentou a poboación ao longo de todos estes meses de verán, o que implica un elevado consumo de auga. Grazas, Demetrio. E hoxe tamén é unha xornada de moitos desprazamentos. Imos ver en directo as cámaras da DXT e comezamos na Coruña, na avenida de Alfonso Monida, que, como saben, é unha das entradas principais da cidade da Coruña. E polo que vemos hai bastante tráfico, pero tamén é certo que é prácticamente fluido. E imos ata o sur, ata outra cidade de referencia, neste caso a Ponte de Rande, que conecta o sur coa cidade de Vigo, bastantes menos vehículos, pero, de novo, unha transición, un tráfico totalmente normal para estas horas dun sábado. A DXT precisamente intensifica os controles de velocidade nestes primeiros días de agosto, coincidindo con unha das épocas de máis desprazamentos por estrada. Os controis céntranse sobre todo nas vías convencionais e en treitos con alta concentración de accidentes. Este control de tráfico na estrada AC 544 no Concello de Negreira forma parte da campaña especial de vixilancia da velocidade que comezou o 3 de agosto. Estos dispositivos suelen ser cortos en tiempo porque a las redes sociales se sabe todo. Son carreteras convencionales, velocidad genérica y se suelen buscar tramos de que haya mayor concentración de siniestros. 15 minutos despois de comezar o control, circulan por aquí máis de 100 coches e ningún deles supera o límite permitido de 90 km por hora. Levamos uns 120 coches controlados. Bueno, en principio de momento non hai ningún que caera. Normalmente é un punto donde realmente suelen caer altas velocidades, pero bueno, de momento os coches, os condutores dos vehículos respetan o que é o límite. Velocidad del Tesla, 119. Velocidad a 106, 106. As primeiras multas por exceso de velocidade prodúcense pouco despois. Usted circulaba a 113 km/h, vale. Cosas que pasan. Había un coche que parou allí delante de nosotros un pouco. Tiramos allí para adelantarlo e ala. Viña con un pouco de prisa, colleron a 106. Un tramo de 90 a pagar 50 euros. Cada ano, arredor de 300 persoas falecen en sinistros nos que se circula a máis velocidade da permitida. Pues sí, el año pasado, si no recuerdo mal, creo que es un 22%. Sigue siendo mucho. Segundo os datos da DXT, o 60% dos condutores admite que circula a máis velocidade da permitida. Os controis desta campaña especial van continuar ata este domingo. Un menor resultou ferido nun aparatoso accidente en Vilalba entre dous coches. Un dos vehículos invadiu o carril contrario e provocou o sinistro. Un particular que viu o accidente foi quen avisou aos servizos de emerxencia de que había un menor ferido. O seu estado non reviste gravidade. A todo lugar acudiron os bombeiros de Vilalba, de quen son precisamente xusto estas imaxes que están vendo. E máis, unha ambulancia e tráfico tamén. Ingresou en prisión o detido polo atropelo mortal de Bertamiráns, preto de Santiago. Está acusado dun delito de homicidio despois de que levase por diante co seu coche un home de forma intencionada. Os dous coñecíanse previamente por actividades vinculados ao sector da automoción. O acusado, natural de Lugo, acudiu a Bertamiráns de madrugada e, tras discutir coa vítima, arremeteu contra el co coche a gran velocidade. Despois de atropelado, abandonou o lugar. Unha discusión en plena rúa por un negocio de coches que os dous homes tiñan a medias puido ser o orixe deste suceso, segundo contan veciños e coñecidos da vítima en Bertamiráns. Tras o atropelo, a Policía Local de Ames, a Garda Civil, unha ambulancia de soporte vital básico e outra medicalizada auxilian o home neste paso de peóns da travesía da Peregrina. A persoa que o atropelou é a que chama ao 112, di que foi un atropelo que foi sin querer, e se poñen en contacto con el a través do teléfono móvil que constaba no 112 e el mesmo se entrega, estaba en Bertamiráns esperando a que a Policía Local e a Guardia Civil de Tráfico fueran a resulta delo. E en principio, como se trata como un accidente de tráfico, non o deixan ir, non? Debido á gravidade, o mozo duns 30 anos foi trasladado ao Hospital de Santiago, onde faleceu. Ten dous fillos. Unha noticia bastante dura e, bueno, fuerte. Sí, coñecía.
No transcurso da investigación, a Garda Civil atopa indicios de que o condutor puido actuar con aleivosía e abre dilixencias por un presunto delito de asasinato. O que eu me imagino que é impactante sobre todo porque o atropello é intencionado e, bueno, pois fruto dunha discusión por problemas que tampouco podemos avanzar moito máis porque está ahora en proceso de investigación por parte da Garda Civil. Lóxicamente altera un pouco a vida do pobo todas estas situacións, máis nun momento no que estamos en festas ou iniciamos as festas casualmente o día seguinte do atropello. A Garda Civil investiga un mozo de 25 anos polo accidente mortal en Vilagarcía. Semella que tivo axuda para fuxir do lugar, pero acabou presentándose no cuartel co seu abogado ao saber que o buscaban. Eran case as 5 da mañá. Eu escoitei un ruído moi grande, que hasta se parece que se moveu a casa. Avenida de Cornazo, Vilagarcía de Arousa. Accidente mortal. Una colisión frontal entre dos vehículos, el cual uno de ellos ha invadido el sentido contrario. Resulta volcado, non atopamos a ninguén no seu interior. Os veciños contaron que viron ese condutor fuxir con axuda. Parece ser que ha habido un coche que ha recogido al usuario. No outro vehículo si atoparon alguén. A persoa dos vehículos estaba atrapada e procedeuse a escarcelación e foi evacuada polo 061. Pero acabou falecendo no hospital. O outro condutor ausente acabou presentándose no cuartelamento de Cambados. Ten 25 anos, é de Vilagarcía e investígano como presunto autor dun delito de homicidio imprudente e un delito de abandono do lugar do accidente. Non saímos das estradas porque houbo outro accidente grave esta semana, a colisión dunha furgoneta cun camión de conservación da autovía A6 que deixou 2 persoas falecidas á altura da cidade de Lugo. O accidente aconteceu arredor das 5:20 deste mércores no quilómetro 493 da A6 en sentido Coruña, á altura dun dos enlaces de entrada en Lugo. Nese lugar, un vehículo dunha empresa de sinalización vial estaba pintando as liñas da calzada e viuse sorprendido por detrás. Se produjo unha colisión por alcance entre unha furgoneta e un camión que estaba realizando labores de mantenimiento en la autovía. Como consecuencia del siniestro, se produjo el incendio de la furgoneta y lamentablemente el deceso de sus 2 ocupantes, conductor e acompañante. Os falecidos son un home e unha muller. O vehículo de mantemento contra o que impactaron levaba material inflamable. Unha bombona de gas estupou no choque e calcinou a furgoneta, matando os seus 2 ocupantes que quedaran atrapados tralo choque. Ata despois das 6 da tarde, os equipos de emerxencias non conseguiron recuperar os corpos. Na camioneta contra a que bateron só estaba o condutor, que saíu ileso. O sinistro provocou grandes retencións antes de que se decidise cortar a autovía durante boa parte da tarde. O xulgado de Betanzos continúa coas investigacións para aclarar as circunstancias da morte dun bebé acabado de nacer na localidade de Sada. A súa nai ingresou en urxencias do Hospital Teresa Herrera da Coruña cunha hemorraxia, pero sen admitir que acababa de dar a luz. O caso está pendente dos resultados da autopsia do bebé. O informe dos forenses ten a clave para avanzar na investigación dun suceso que ten conmocionada a localidade de Sada. Unha moza de 25 anos ingresou en urxencias do Hospital Materno-Infantil da Coruña por mor dunha forte hemorraxia. Os médicos que atenderon sospeitaron de inmediato dun embarazo, pero a moza negou os feitos. As exploracións determinaron que o útero tiña restos da placenta e do cordón umbilical dun bebé. De inmediato activouse o protocolo correspondente a estes casos, con aviso ás forzas de seguridade. Ao domicilio da moza trasladáronse axentes da Garda Civil que inspeccionaron a vivenda e atoparon o bebé sen vida. O caso está agora en mans dun xulgado de Betanzos que instrúe as dilixencias previas. Os datos da autopsia permitirán coñecer se o bebé naceu morto ou se o falecemento se produciu con posterioridade, un feito que levaría aparelladas consecuencias penais. Fontes próximas ao caso explican que os resultados da autopsia aínda poden tardar varios días en coñecerse. Mentres, a moza recibiu xa a alta médica e agarda no seu domicilio a decisión xudicial. Agresión brutal en Cangas. 3 persoas mallaron un home con paus e pedra, segundo contou el mesmo, por unha débeda de tan só 30 euros. Falamos coa vítima, que non quere denunciar por medo a represalias. Recibiu os seus agresores dentro da casa. Había negocios pendentes, pero nin el mesmo esperaba tal violencia. Prendeu a mecha e saltaron algo máis que chispas. Unos 30 euros, o sí, debía un dinero, pero que nunca lo vi ni para pagárselo ni nada, que no es mi intención, ni a ver, que
por la deuda no viene semejante rabia, joder. Eso son, no sé, una inquina, unas ganas de hacer daño gratuitas, joder, porque las cosas se hablan. Mallaron nel con canto collero gaman, paus, cadeiras que quedaron esnaquizadas e tamén co que xa traían preparado. Unas piedras ahí, metidas para arrear, que no quede marca, supongo que será para eso. Estaba premeditado, por lo que yo veo. Ya venía con artilugios. Caéronlle por todo o corpo, onde máis na cabeza cosida con grampas, sorte que lle deu por sair da casa por buscar auxilio. Por todos lados, sí, na cabeza máis. Na cabeza con piedras. Que había unha pareja, un home e máis unha muller, unha chavala era vestida de negro, e o chaval dáballe cun pau na cabeza. E eles marcharon nun coche. Eles huíron nun coche, sangraba pola cabeza. Estaron aquí dentro, incluso sentaron ali onde está o gato, ali nesa silla, había un charco de sangre porque sentouse aí en plan a pedir axuda. Eu teño as reglas de traballar, deben coller unha, deronlle porque había restos de sangre nela e no muro salpicado. Conta que lle levaron o móvil e os cartos, pero nin con esas quere denunciar porque sabe o que hai. Veñen chavales, veñen aí, síntese ruido, así tiran algo, lle tiran e chaman por el, e petan na porta, rompen, se van ali, miran a porta rota, e eso ten candados na porta. É a linguaxe propia dun submundo onde unha vida non chega aos 30 euros. A Audiencia Provincial de Pontevedra ten en marcha varios procesos xudiciais contra a produción e venda de narcolanchas en Galicia. Estas embarcacións, por eslora e máis por potencia, están prohibidas dende hai case unha década, pero os fabricantes aguzan o enxeño. Nesta operación hai 4 anos desmantelaban a maior rede de narcolanchas das Rías Baixas. Comisaron 40 planadoras, todas ilegais polas súas dimensións, e en febreiro comezaba o xuízo contra 11 persoas e unha empresa do Porriño. Algúns alegaron que as barcas tiñan outros usos, pero a Fiscalía considera probado que o único fin era o narcotráfico. O xuízo aínda está pendente de sentenza. Para acabar coas narcolanchas, este tipo de embarcacións de máis de 8 metros e gran potencia están prohibidas en España dende 2018, pero os fabricantes tratan de esquivar a xustiza, construínas por partes e tamén as levan a Portugal, que ten unha lei máis flexible. Ali comisaran 19 narcolanchas hai agora 2 anos nunha das maiores operacións conxuntas entre os dous países. Una semirrígida, probablemente de unos 15 metros, con 4 motores Yamaha de 300 caballos. Es la embarcación típica que se está utilizando a día de hoy en el sur de España y de Portugal para el tráfico de hachís y cocaína. Despois entregan as lanchas en distintos puntos de España, como esta que ía para Ceuta, pero foi interceptada en Salvaterra hai uns meses. Estoutra aparecía en Muxía, ou estas en Vilaxoán o ano pasado. Cada vez hai máis voces que piden unha normativa única en Europa para dificultar aínda máis a fabricación deste tipo de embarcacións. Só no Estreito de Xibraltar, Vixilancia Marítima identificou unhas 600, habituais ademais en persecucións a gran velocidade coas forzas de seguridade e moitas veces con finais tráxicos. Ínsula, o Marisquiño está en marcha. Nuns minutos imos a Vigo en directo para sabermos máis deste gran evento aquí no Galicia Noticias. Esta fin de semana non pode ser máis típica de agosto, con temperaturas que superan os 25 graus en prácticamente todo o país, así que imos comprobalo en directo a través das cámaras da nosa web. Comezamos na Coruña con esta fermosa imaxe da praia do Orzán. Esperemos, por certo, que este día solleiro se manteña para a eclipse do mércores, porque a Coruña é un dos mellores sitios para contemplalo. Igualmente típica de agosto é a imaxe da Praza do Obradoiro, ateigada de peregrinos, 26 graus nestes momentos en Santiago de Compostela. O interior da provincia de Lugo abafa coa calor nesta xornada de sábado porque apenas hai vento e as temperaturas chegan aos 30 graus, como é o caso do que estamos vendo agora da capital de Lugo. No sur da comunidade, día solleiro e típico de verán con 26 graus que hai agora mesmo nesta cidade que están vendo, a de Pontevedra. E rematamos en Ourense, onde sorprendentemente non superan os 30 graus hoxe, un respiro para os veciños da cidade das Burgas. A fortuna semella que esta vez fixo parada en Verín en forma de premio de lotería, Laura.
Si foi nesta administración número 1 da rúa Luís Espada, en pleno centro da vila, onde recalou a fortuna. Aquí o sorteo de onte da Bonoloto deixou un único acertante do primeiro premio, nada menos que 1.215.000 euros. Da identidade do afortunado ou afortunada nada se sabe polo de agora, mas tendo en conta que nesta época do ano son moitos os que están de paso na vila polas vacacións. Sexa como for, alguén é hoxe máis dun millón de euros máis rico que onte, e todo por unha aposta de tan só €1. Moitas grazas. A cidade de Vigo acolle unha nova edición do Festival Marisquiño que hoxe celebra o seu primeiro día grande. Andrea, contanos que está previsto para hoxe. Pois hoxe temos aquí a combinación perfecta, bo tempo, música e, por suposto, o principal, o deporte. Imos coñecer un pouco mellor os detalles coa persoa que leva aquí dende os comezos, co fundador do Marisquiño, co seu director, con Carlos Domínguez. Piti, que tal? Boas tardes. Boas tardes. A ver, contanos, que podemos atoparnos aquí, calquera que nos acheguemos? Bueno, xa estamos vendo aquí unha proba bastante especial tamén, non? Sí, bueno, ahora neste momento están competindo a proba do skate atado, donde ven xente de todo o mundo. Somos unha proba de referencia internacional, temos participantes eu penso que son de 14 países diferentes, e a verdade é o terceiro ano que a facemos, está funcionando moi ben, é unha maravilla ver a esta xente que non ten límites para poder practicar realmente o deporte que lle gusta. E cada ano o nivel vai aumentando, vemos que moitos grandes deportistas pois saíron daqui, do Marisquiño precisamente, non? Sí, bueno, a verdade é que é así, non? O sea, nas Olimpiadas, pois nas últimas Olimpiadas de Tokio había moitas caras coñecidas que estuveron no Marisquiño, e siga vendo, onte estaban competindo as categorías dos máis xóvenes, os amateurs, e todos estábamos sorprendidos do nivel que hai, incluso de skaters que non son coñecidos e que probablemente cheguen a final, porque os das categoría amateur clasifican para a final de pro, tamén se van conseguindo os puntos necesarios, e seguramente, como ano pasado, haberá sorpresas de skaters que non coñece ninguén e que pasan un pouco a formar parte desa élite que compite na final o domingo, e que sigan vindo, porque quere dicir que somos ese evento que os acolle e que son benvidos sempre. Moi ben, pois moitísimas grazas, Piti. Pois xa vemos aquí grandes promesas do deportes. Temos aquí no Marisquiño moitas actividades, como dicimos, música de balde, por suposto, o deporte. A arte urbana na súa máxima expresión nas rúas de Vigo, co deporte e a música como protagonistas, e tamén cos mellores deportistas do mundo. Mi nombre es Matías del Olio, soy de Mar del Plata, Buenos Aires, Argentina. Soy un skate profesional, deportista olímpico, noveno en el ranking mundial, y ahora estamos en el Marisquiño, uno de los mejores eventos de España. Por hacer las semifinales, tenemos las prácticas ahora, hoy por la tarde semifinales y mañana finales. Chimpos imposibles, acrobacias aínda máis imposibles son as competicións das que están gozando os afeccionados do skate e do BMX. Es alucinante todo el evento, toda la música, el campeonato es genial, mogollón de skaters de todo el mundo y fenomenal. Increíble, en realidad ya hemos sido como explorado por allá, estamos viendo los otros eventos que van a haber y todo increíble, sí. Bastante gente, cada vez más. Antes era más underground, pero ahora ya es más accesible a través de las escuelas deportivas, ya se da en colegios como actividades extraescolares y a través de escuelas. La verdad que es uno de los mejores eventos de deportes extremos del mundo. Yo viajo constantemente cada fin de semana a diferentes partes para poder hacer esto, y la verdad que o Marisquiño, Vigo, la ciudad hacen un evento muy grande. Se están viendo niños que ahora ya llevan 4 años viniendo, ya son altísimos y cada vez van mejor. Y se ve que son niños que van haciendo circuitos, van a campeonatos, y esto ya es una cita importante para ellos, vienen todos los años. Y de aquí se van a Holanda, a Dinamarca, a Estados Unidos, y bueno, hay mucha competitividad porque hay muchos y hay mucho talento. E, por suposto, a música non pode faltar co rap e DJs internacionais. Fíxense, en todo o mundo hai catalogados máis de 18.000 faros, e esta semana celebraron o seu día.
Galicia é a comunidade de España onde hai máis faros, 44. En total na península hai case 200 lanternas. Todos os faros están xa mecanizados, non hai fareiros nin fareiras vivindo neles como en tempos, pero a luz dos faros segue alumeando. O que leva máis tempo facendo o máis antigo do mundo é a Torre de Hércules. O de Camariñas, o faro do Cabo Vilán, foi o primeiro faro eléctrico de España. Os barcos podían ver a súa luz a máis de 55 kilómetros de distancia. O faro de Fisterra, ademais dunha vaca que alertaba das néboas, é punto de peregrinación capital no Camiño de Santiago. Hai faros en illas, como o de Ribadeo, na Illa Pancha. O máis moderno de Galicia está en Malpica, e o faro de Punta Nariga. Ten a forma da proa dun barco de pedra entrando no mar. En Muxía, un naufraxio acelerou a construción do faro de Cabo Touriñán, o lugar onde máis tarde cae o sol de toda España. As lanternas guían os que van polo mar, pero moitos, convertidos en espazos divulgativos ou en hotéis e restaurantes, son tamén luz para moitos turistas e curiosos. En todo o mundo hai máis de 18.000 faros, cada un cun ritmo e cadencia de luz únicos. O país con máis lanternas é os Estados Unidos. O 7 de agosto é o seu día, o mesmo en que hai agora máis de 200 anos, nos Estados Unidos precisamente asinaron unha lei onde se agrupaban os faros e se garantía a súa conservación e construcción con fondos públicos. Con estas imaxes tan fermosas rematamos o Galicia Noticias, volvemos mañá un pouquiño antes das 2. Que pasen boa tarde, agora quedan coa previsión do tempo da man de Noelia Rodríguez. Adeus. Ola, moi boas fin de semana con tempo variable marcado por unha baixa situada no occidente peninsular con aportación de aire frío en altura, por iso as nubes foron indo a máis no ceo e agardamos que durante a tarde pois predomine o ambiente nubrado. Imos ver precisamente a situación sinóptica desta xornada con esa baixa na marxe máis occidental peninsular, como se vai a ir movendo e vai a ir aportando aire frío en altura representado con esas isóbaras en cor amarelo, e despois teríamos unha situación xa anticiclónica para o comezo, o inicio da próxima semana, un anticiclón que vai a ir gabeando cara ao norte e deixará un ascenso das temperaturas, e precisamente dende esa posición tamén obrigará as borrascas que malia que van aparecendo pola zona atlántica a ascender en latitude e polo tanto ir esquivando Galicia e deixando o tempo estable de ese anticiclón, e mesmo agardamos, como decimos, ascenso das temperaturas na xornada do luns e do martes, calor polo tanto para o inicio da próxima semana, mentres que nesta fin de semana teremos un ambiente marcado polo descenso térmico e tamén pola presenza de nubes que van a percorrer e que van a tapar boa parte do ceo galego, e ademais esas nubes poden deixar precipitacións, as do interior con valores cálidos durante esta xornada, pois van a medrarán e mesmo poden deixar chubascos pois acompañados de aparato eléctrico. Teremos en xeral vento ábrego do oeste, vento ábrego de percorrido atlántico que vai a deixar pois sobre todo nubes, e tamén pode traer algunha ca outra bretemas costeiras que poden afectar as zonas tamén do norte durante esta xornada de sábado. Máximas que hoxe non van a mudar nas 7 principais cidades galegas entre os 25 ata os 33 graus, pero como comentábamos, no interior os termómetros poden aínda ascender amplamente dos 30 graus. É o caso, por exemplo, da zona do Barco de Valdeorras, onde marcarán máximas de 35, Verín 33 en Castrelo de Miño, o sur da provincia de Lugo, pois tamén valores calorosos, no caso de Monforte 34 ou Portomarín con 32, cara ao norte desta provincia, en Ribadeo en torno aos 25, se continuamos nesa costa norte, na zona de Ortigueira 26, Narón tamén con 26, e os valores máis discretos en áreas da Costa da Morte en Fisterra con 23 graus. Temos medio prazo con esa situación marcada pola baixa que vai a estar o oeste peninsular. Teremos un ambiente moi cuberto para arrancar o domingo. Moitas nubes en todo o ceo galego, pero ademais con ese vento do sur e do oeste, as nubes
que estean máis na marxe occidental, é dicir, nas comarcas do oeste da provincia da Coruña, é probable que deixen precipitacións, en todo caso serán febles. Descenden as temperaturas mínimas, teríamos unha tarde tamén de bastantes nubes, alternancia de nubes e claros, pero o vento vai a ir virando ao norte. Por iso, as nubes que cheguen a ese sector de Galicia poden deixar precipitacións. Ademais, será unha xornada en que as temperaturas van a descender. Valores que, en todo caso, ainda poderían chegar puntualmente aos 30 graus en zonas do interior, en puntos do litoral quedarían entre os 20 e os 25. Imos iniciar a semana gañando influencia anticiclónica. Abriremos o día con brétemas na costa atlántica, ambiente máis despexado en zonas do interior, nubes e claros cara ao norte, descenden as temperaturas pola tarde, ambiente bastante máis despexado e teríamos un ascenso das temperaturas máximas. Vemos como no martes teríamos néboas en zonas sobre todo do litoral norte, tamén néboas no interior, ambiente marcado polas nubes, ascenso das temperaturas e teríamos un ambiente máis despexado durante a tarde con ascenso das temperaturas e as nubes baixas que poderían predominar sobre todo no litoral norte. Pero de momento, antes de chegar a próxima semana con esa situación anticiclónica, temos esta intermedia da fin de semana con presenza de nubes e mesmo algunha precipitación.